Se enmarca dentro da estrategia de solo residencial que busca, ademais da promoción directa que está facendo a Xunta de Galicia de Vivenda para duplicar o parque actual, queremos tamén habilitar terreos para favorecer que cooperativas e promotores construyan 20.000 vivendas protegidas e ata 5.000 vivendas de precio libre. Isto exixe moitos traballos, tanto do punto de vista administrativo como tamén obras de urbanización, e para iso a Xunta de Galicia agora mesmo está tramitando 12 PIAs, 12 proxectos de interese autonómico en 11 concellos galegos. O de hoxe, é dos máis importantes, dos máis potentes en investimento, afecta o Concello de Vigo. Hoxe aprobamos o proxecto de interese autonómico, o PIA, para habilitar solo residencial na zona do Ofimático, no Concello de Vigo, e construir 2.000 vivendas, prácticamente o 100% con carácter protegido. Son 21 hectáreas na parroquia de Lavadores, en Vigo, xa digo, 2.000 vivendas, e o que facemos para axilizar prazos o máximo posible é traballar conxuntamente na xestión das obras de urbanización dos terreos, aparte de toda a tramitación administrativa. 2.000 novas vivendas protegidas que se complementarán cos usos terciarios, máis de 2.000 novas árbores, equipamentos públicos, prazas de aparcamento público, conexións viarias, saneamento, abastecimento, pluviais, redes de iluminación, redes de gas, de telecomunicación, todo necesario para un novo ámbito na cidade olívica, cómodo, moderno, verde e próximo. Os prazos. Este mesmo xoves sairá publicado no DOGA a información pública, que terá un prazo de 15 días para presentar alegacións. Recadaremos os informes sectoriais oportunos, tendo en conta que o estamos a tramitar gracias á modificación normativa con carácter de urxencia. Polo tanto, o prazo de emisión destes informes é de mes e medio. Así as cousas, teremos aprobado definitivamente este proxecto de interese autonómico no último trimestre deste ano 26. A consultora adxudicataria xa ten a encomenda de tramitación do expediente de adquisición dos terreos, polo que xa no vindeiro ano, unha vez adquiridos os terreos, comenzaremos a urbanización do ámbito. Resultado final, no ano 28, urbanizado o ámbito, concursaremos as parcelas para que promotores e cooperativistas poidan construir estes novos fogares. O investimento previsto nestas obras de urbanización é de 22 millóns de euros, o que, por suposto, hai que sumar ese importante investimento inducido que se producirá tamén e os consecuentes postos de traballo. Seguimos, polo tanto, dando pasos en materia de vivenda sen descanso, nesta vez para facilitar o acceso á vivenda para a cidade olívica. Gracias.